vou compartir pantalla e empezar logo coa miña intervención. Bueno, pedíronme que falase da posición dos partidos políticos coa renda básica. Ben, empezarei cunha brincadeira. En Galicia temos un exemplo que demostra que é total e prácticamente unánime a favor. Efectivamente, no ano 2018, os colectivos cidadáns pola renta básica presentamos mocións a prol da renta básica nos concellos de Compostela, A Coruña e Betanzos, onde tiñamos maior presencia. Nos 3 casos foron aprobadas. En Compostela, por votos a favor de Compostela Aberta, PSDG, PSOE e BNG, e en contra solo o PP. Na Coruña foi por unanimidade, Marea Atlántica, PSDG, PSOE, BNG e PP. En Betanzos foi non só por unanimidade, sino que foi feita unha declaración institucional co apoio do PSOE, PP, Betanzos Novo, BNG e Betanzos en Común. Resultado clarísimo que parecía indicar unha pronta exigencia ao Goberno Central para a súa aplicación inmediata. E lembremos que xa no 2014 un partido de ámbito estatal, Podemos, levar a renta básica no seu programa electoral ao Parlamento Europeo. Claro que casi de inmediato Podemos quitou do programa. Nas seguintes eleccións xa non estaba. E iso que a proposta foi elaborada por un numeroso círculo Podemos Renda Básica e que foi a máis votada. A pesar diso, foi rexeitada polo equipo programa do partido, iniciándose un debate repetido nos anos sucesivos con moitos apoios á proposta da renta básica universal, laminados sempre pola directiva. Non dos enlaces das diapositivas, quen queira pode ver un exemplo do debate. O círculo Podemos Renta Básica nunca conseguiu volver a introducila no programa. En Galicia, os colectivos estudiamos o programa dos partidos políticos presentados nas pasadas eleccións galegas, en plena pandemia que faría máis racional e mesmo urxente a súa implantación. A realidade foi que, agás 2 deles, en Marea, con un desenvolvemento moi completo, e ECUO, que asumiu literalmente a nosa proposta de redacción o tratamento de Galicia en común, malia que é público o apoio dos espacios propios deste ámbito, como Marea Atlántica, Compostela Aberta ou Anova, que sabemos apoian a renta básica universal, limitábase prácticamente a promover un debate, análise e estudio experimental de novos modelos de política social como, entre outros, a renda básica. BNG, PSOE e PP, ningunha mención. Tampouco nos sorprendeu. Realmente as mocións presentámolas como parte dunha campaña para dar a coñecer a renda básica e, por certo, foi un éxito que derivou, por exemplo, na realización das Xornadas da Coruña. Nese mesmo ano, en cumprimento dunha das propostas da moción, creemos que incidimos nun debate que é interesante a medio e longo prazo, porque o debate da renda básica xa está iniciado na sociedade e tamén nestes partidos, onde sabemos que hai moitos militantes que a apoian, pero segue a haber reticencias, e moitos nalgúns dirixentes. Como todas as ideas novas, aínda que non o parece, a renda básica universal ainda é unha idea nova, costa asumilo. Pero hai debate, que é o primeiro paso para chegar a un acordo. Vou a intentar dar as claves de como creo que está o debate. Para iso vou a analizar 3 artigos de dirixentes de esquerdas que representan, creo, as posturas contrarias á RBU. Suso Seixo, ex-dirixente da CIGA, Vicens Navarro, da equipa económica de Podemos, e Eduardo Garzón, de Esquerda Unida. Todos estes artigos, así como os enlaces que figuran nas diapositivas, pódense ver despois ao final das diapositivas. Coido que os outros partidos, agás os mencionados antes e algúns nacionalistas cataláns e vascos, terán a mesma razón no mellor dos casos. Deixarei para o final os 2 aspectos que considero máis importantes, a incondicionalidade e o concepto de traballo. E pasarei agora a mencionar outras críticas contra a renda básica universal que vou agrupar en varios bloques. O que podo chamar as trolas. Aquí incluo afirmacións falsas, como que a RBU é defendida por xente de dereitas, que queremos acabar co estado de benestar ou que non é posible financiala. As trolas son descualificacións que supoñen unha primeira liña de defensa contra calquera idea nova. É doado gañar e dar por rematado facilmente un debate sin sequera entrar nel se descualificamos a outra proposta, ou que se di pelexar contra un home de palla. Por exemplo, o artigo de Suso Seixo di que a renta básica universal defende o Foro Económico Internacional, o Foro de Davos, e o propio Papa Francisco I, literalmente. Que as persoas e organizacións defensoras desta renta básica universal, todas elas desde supostas posicións progresistas, é que os defensores desta proposta deberían aclarar de onde van sair os recursos públicos para poder facer fronte a unha renda deste tipo.
Ou cando Vicens Navarro di literalmente unha renda básica que evidentemente sempre implica a desaparición do estado de bienestar porque senón non sería financiable. Aquí quero sacar unha lanza ao prol de Eduardo Garzón, pois o seu escrito, que é do ano 2017, o máis antigo dos tres reseñados, xa coñece o estudio de viabilidade da renda básica e que non queremos acabar co estado de bienestar. O estudio de viabilidade da renda básica do ano 2014 e que non queremos acabar co estado de bienestar e xa foi aprobado en Seúl no ano 2016. De todos xeitos, vai intentar descualificarla con apuntes como que non é incondicional porque os ricos non van cobrala, no punto 5 do seu artigo, e que ten altos costos administrativos obrigar a todos os contribuintes a presentar a declaración da renda. Punto 6. Outra opción é pedirlle cousas que non teñen que ver coa renta básica. Neste bloque entra casi calquera cousa, como que non evita a discriminación da muller, o cambio climático, o que non poñamos en cuestión o capitalismo neoliberal ou, como di Suso Seixo, é difícil rematar coa pobreza, a exclusión social e a precariedade cando non se cuestiona o modelo económico, social e productivo que é responsable das tres cousas. Aclaremos que a renda básica loita por un novo dereito humano, a existencia material garantida polo simple feito de nacer, o que significa, evidentemente, rematar coa pobreza. Nós non cuestionamos o modelo económico, social e productivo, ainda que é obvio que, acabando coa pobreza, avanzamos na loita contra a exclusión e contra a precariedade, e creo que a súa aplicación beneficia ás loitas ecoloxistas pola economía dos cuidados, contra a violencia de xénero e outras máis, do que falarei máis adiante. Produce outro grupo de argumentos e di que produce uns efectos secundarios negativos. Para poñer un exemplo, aclararei que eu considero que o mercado de traballo vai ser afectado pola renta básica, pois hoxe hai traballos mal remunerados que o traballador ten que aceptar polo que paguen, e outros mellor pagados porque, por exemplo, necesitan moita especialización que non todos teñen ou temos tempo de adquirir. Nuns casos a remuneración pode subir e noutro baixar. Pero isto non o vexo negativo. Eduardo Garzón sí, porque no primeiro caso pode provocar, segundo el, inflación. Punto 3 do seu artigo, no segundo, porque pode ser unha subvención encuberta a empresas, como di no punto 4. Podemos atopar noutros autores argumentacións semellantes, do tipo que vai provocar que as mulleres deixen o mundo laboral para volver a ser amas de casa, ou que provocarán un aumento do consumo que agravará o cambio climático ou a explotación do terceiro mundo, etc. E o último bloque que considero son a proposta, a alternativa de servicios básicos universais, proposta por Vicens Navarro e a que se suma Eduardo Garzón. Entre os dous mencionan como servicios básicos universais a sanidade, educación, dependencia, vivenda, alimentación, transporte, roupa e calzado e cultura, sin aclarar moito como se faría estes servicios básicos. Analizando a proposta tal e como se propón en Inglaterra, que onde está máis adiantada esta suposta alternativa á renda básica, Will Standing di nun artigo que os defensores da renda básica universal queren limitar o Estado paternalista, mentres que os defensores dos servicios básicos universais queren ampliálo ou seleccionar previamente o que a xente necesita, ampliando incluso a condicionalidade por moi universais que se chamen, como no caso da vivenda ou os alimentos. Analizando os servicios básicos universais, atopamos servicios que xa existen, como a sanidade, a educación ou a dependencia. Son, entre outros, como o transporte, que non parece moi complicado universalizalos, se o que se pretende é facer autobuses e trens gratis totalmente. Se ben, habería que ver os efectos demográficos campo-cidade e os ecolóxicos, como desincentivar a bicicleta ou o paseo, e incentivar as viaxes, por exemplo. E outros de difícil concreción, como a alimentación, o vestido, a calzada ou vivienda. Non se explica se darían en especie, en ese caso que vivienda e que calzado, a quen se lle darían os alimentos, ou se daría a través dunha moeda virtual de uso únicamente neses servicios, serían cuestións diferentes. Pero, en última instancia, non vexo contradicións entre dispor de servicios básicos universais e dispor dunha renda básica universal. Afrontan necesidades diferentes e dende razonamentos diferentes. Non terían por que opoñerse. Entramos nas críticas e alternativas que creo que son máis determinantes, empezando pola incondicionalidade e o concepto de traballo. Empezarei polas rendas condicionadas. As rendas condicionadas son defendidas unanimemente por estes partidos e tamén polos sindicatos maioritarios. Exemplo é Suso Seixo, como a CIGA e o BNG, que defenden a chamada renda de inserción laboral e social e a definen como para todos aqueles traballadores e traballadoras desempregadas que non cobren outro tipo de prestación pública, engadindo, por se había dúbidas,
sempre co obxectivo fundamental e prioritario de conseguir un emprego que garanta a súa plena integración laboral e social. E, por se acaso, insiste, acompañada obrigatoriamente da incorporación a un itinerario persoal de orientación e formación profesional que facilitase a súa incorporación ao mercado laboral no prazo de tempo máis breve posible. A condicionalidade queda moi clara. Eduardo Garzón propón complementar a renda básica coa adquisición de responsabilidades e compromisos en relación ao cuidado do noso próximo e da nosa biosfera, o que se concretaría no traballo garantido que estudiarei máis adiante. E Vicens Navarro ten presente continuamente a defensa da condicionalidade. De feito, o seu partido é o principal impulsor do ingreso mínimo vital, que, lembremos, procede dunha iniciativa legislativa popular a prol dunha renda condicionada promovida polos sindicatos UGT e Comisións Obreiras e que tivo éxito. Con respecto a estas medidas, quero indicar que as rendas condicionadas deixan necesitados fora. Moitas persoas non as reciben porque non os solicitan pola estigmatización, a falta de educación, o descoñecemento, a dificultade dos trámites administrativos, etc. Un estudio de AEPN recolle que nos países analizados o grado de non cobertura oscila entre o 20 e o 75%. No caso do Estado español, a autonomía máis adiantada, en Euskadi, considérase que pode chegar ao 50%. A estigmatización en sí mismo. A ninguén lle gusta declararse cidadán de terceira categoría. A trampa da pobreza. Debe renunciar a axudas, atopas un traballo de inferior ou similar retribución, ou interésache renunciar a axuda por un traballo temporal, pois, cando esta remata, podes tardar meses en recuperar a axuda. E a condicionalidade que supón uns costes administrativos moi altos en proporción ao orzamento xeral do programa, condicionado, mentras que a renta básica presenta unha grande simplificación administrativa. Finalmente, decir que non é un camiño cara a renta básica universal, como di Vicens Navarro. El indica que podes ir introducindo esta renta universal gradualmente, como se está propoñendo nos programas de renta garantida, falando dun futuro lonsano despois de ter garantido o pleno emprego e os servicios básicos universais. Estas rendas condicionadas son propostas moi diferentes á renda básica universal e unha non acerca necesariamente a outra. A condicionalidade é o contrario da incondicionalidade. Parece extraño aproximarse a algo mediante o seu contrario. O que subsace no fondo é unha condición que se vai impor sempre o beneficiario e que vai ser a de ter, ou cando menos buscar, un emprego. A non ser, claro, que teñas uns ingresos que te permitan levar unha vida desafogada. A segunda característica ten que ver co concepto de traballo. Os nosos autores avísanos contra o vicio da vagancia. Suso Seixo indica textualmente que resultaría absolutamente injusto que se dediquen recursos públicos a pagarlle unha renda a persoas que non queiran traballar ou a todas aquelas que polos seus ingresos poden levar unha vida económica moi desafogada. Supónse que cunha renda básica pasaríamos o día cruzado de mans. Tanto as enquisas como os resultados dos proxectos piloto desmíntenlo. Con respecto ás enquisas, podemos ver unha realizada no ano 2015 en Cataluña. Entre os cidadáns con emprego, un 86% seguirían traballando igual. Un 8% traballaría menos e únicamente un 2,9% deixaría de traballar. Entre os desempregados, un 84,4% seguiría buscando emprego. Un 11,4% buscaría un traballo de menos horas e únicamente un 2,2% deixaría de buscalo. En canto aos razóns que aducen os que reducirían o seu número de horas, sería para dedicar máis tempo á familia, a actividades de ocio, a buscar un emprego mellor, a estudiar, a montar un negocio propio e a facer tarefas altruistas de voluntario. Non parece que esa vagancia sexa tan obvia. Tampouco nos proxectos pilotos realizados se aprecia ese efecto vagancia. No caso da India, a produtividade aumentou na comunidade que recibira a renda básica universal máis que nas outras e máis que no pasado. O mesmo resultado observouse no proxecto veterano deste século, o de Namibia, e no experimento tan rapidamente dado por fracasado de Finlandia que levou a que agora xa non se di que a renta básica universal crea vagos, senón que non incentiva significativamente a busca do emprego. É a defensa do dereito de traballo e o pleno emprego. Como di Suso, néganlle na práctica a clase traballadora un dereito fundamental como é o dereito do traballo e a poder vivir dignamente do mesmo, renunciando a unha verdadeira posición progresista e de esquerdas. A renta básica universal convertiríase así nunha especie de chantaxe sobre a clase traballadora, un troco pola aceptación por parte desta da destrucción masiva de emprego provocada polo cambio tecnolóxico.
Vaya por diante que estamos de acordo co dereito ao traballo e co pleno emprego, e coa reducción da xornada, e todas estas medidas que son obvias e que non vai estar ademais nesta sociedade na que vivimos. Pero as propostas, como o traballo garantido, mecanismo proposto no programa Estrela de Esquerda Unida de Eduardo Garzón, apoiado con menos forza por Vicens Navarro, tampouco pretenden un pleno emprego inmediato nin de calidade. Falan de 1 millón de postos de traballo nun ano, o que sería significativamente insuficiente. De feito, as propostas de traballo garantido deseñáronse por economistas para economías cunha porcentaxe relativamente pequena de desempregados, onde naceron este tipo de propostas foron en Estados Unidos. A renda básica sería máis rápida e eficaz, e tamén máis barata. Raventós no ano 2015, calculando a 10 euros bruto hora, saílle un coste de Estado de 233.422 millóns de euros, que é significativamente moi superior ao que costaría unha renda básica no estudio de viabilidade. Ao final deste recorrido, chegamos ao que creo que é o gran debate sobre a renda básica. Tanto as rendas condicionadas como o traballo garantido parten das ideas do dereito ao traballo e do traballo digno, ou como diría a miña avó, na terra do meu home, que non traballa non come. Para min, o traballo define a especie humana, é o que nos diferencia do resto dos animais. Somos máis un homo faber, un home que fai, que un homo sapiens, un home que pensa. Poder modificar a natureza é o que nos fai diferentes ao resto dos animais, e ser os causantes da civilización e tamén dos problemas ecolóxicos. Pero o concepto de traballo é moi amplo. Hai autores que diferencian tres tipos, o traballo remunerado, o de cuidados e o de voluntariado. Pero os que dende a esquerda falan de que o traballo dignifica o do dereito ao traballo, están a falar exclusivamente do primeiro, do traballo remunerado. Curiosamente, dende logo, difiren de xente tan espesamente sospeitosa de ser de dereitas como Carlos Marx, que chegou a comparar o traballo remunerado co que fan as bestas ou co da peste, que literalmente, tan pronto como non existe unha coacción física ou de calquera outro tipo, fúsese do traballo como da peste, incluído dentro do concepto de traballo enaxenado, comparado ao dos escravos. Un traballo en que se fai o que manda a facer outro home e non o que queres ti nin a sociedade, e en que a plusvalía do traballo realizado vai para outro home e non para ti nin para a sociedade. Un traballo que en sí nin dignifica nin deixa de dignificar, porque non é esa a súa función. Un traballo que é unha mercancía, a dos que non teñen outra cousa que vender. A RBU permitiríanos traballar para nós e ou para a sociedade. En definitiva, convertir a obrigación do traballo remunerado actual nun auténtico dereito ao traballo. E se ben hai variacións, tanto históricas como locais, de feito, vimos que en Europa, dos anos 80, o traballo estaba bastante ben remunerado e era bastante máis digno, e a partir dos anos 80 empezou a empeorar as condicións. O certo é que as condicións de venta da forza de traballo entre o posuidor e o comprador capitalista son moi favorables a este último. Aquí cobran un papel fundamental os sindicatos para conseguir maiores condicións de venta desta mercancía, o que se dá en chamar conseguir un traballo digno, ou o que se dá en chamar o dereito ao traballo, que realmente é o dereito a poder vender a forza de traballo para así ter dereito á vida, máis ou menos digna, a que dá dereito á remuneración desa venta. Por eso creo que os sindicatos deberían preguntarse se unha renda básica melloraría ou empeoraría as condicións de negociación da clase obreira, ou se favorecería ou perxudicaría o camiño cara a un cambio de sistema que supera o actual do capitalismo neoliberal, como dixo Suseixo, ou do capitalismo, sin adxetivos. En calquera caso, creo que melloraría o poder de negociación da clase traballadora, pois debilitaría a principal ferramenta de que dispón o capital para disciplinala, o exército de reserva, e podería converterse nunha caixa de resistencia. Pero parece que os sindicatos, a sorto na loita pola mellora das condicións de traballo, non ven a necesidade de criticar o sistema no que se desenvolve. O mesmo parece que lles pasa aos partidos a sorto nas continuas guerras electorais. Corren o risco de caer no que se dá en chamar o relato. Pensemos en frases como: son as medidas que o país necesita, son necesarios estes sacrificios para sair pronto da crise, a situación económica impón estas desagradables medidas, todos debemos sacrificarnos para sair adiante, etc. Sin embargo, toda medida de política de carácter económico perxudica a uns sectores e beneficia ás outros. Como dice Joseph Stiglitz, o goberno ten a potestade de trasladar o diñeiro da parte superior á inferior ou á intermedia e viceversa.
Parece que estamos na época de que falaba Marx. Os salarios e os beneficios de capital serán probablemente moi baixos nun país que alcance o último grau posible da riqueza. Que esta sociedade é unha sociedade moi rica, eso é evidente. Ou como dixo máis crudamente Stephen Hawking, se as máquinas producen todo o que necesitamos, o resultado dependerá de como se distribúan as cousas. Todo o mundo poderá gozar dunha vida de luxo ocioso se se comparte a riqueza producida polas máquinas, ou a maioría da xente pode acabar sendo miserablemente pobre se os propietarios das máquinas presionan con éxito contra a redistribución da riqueza. Ata o momento, segue indicando, a tendencia parece ser cara á segunda opción, coa tecnoloxía causando unha desigualdade crecente. A renta básica pode ser importante neste camiño pola súa función de loita contra a pobreza e o seu efecto redistribuidor. Pero, ademais, é unha proposta que pretende ser parte integrante dunha política económica diferente que vai afectar a moitos aspectos da vida. Pensemos que sería a relación da renta básica con outros movimentos sociais. Moi brevemente darei algúns apuntes. Co ecoloxismo, acabando coa chantaxe do emprego das empresas que contaminan pero crean postos de traballo, ou acabando co gran disculpa do inevitable crecemento constante do Produto Interior Bruto como única forma de manter ou mesmo crear postos de traballo. No tema do voluntariado, o permitir estender e exercelo a moitas persoas que agora non poden porque teñen que gañarse a vida. A cultura, o permitir repensala sen a ausencia de vender cada pouco un produto cultural para poder vivir. A educación para formar persoas, a non centrarse, ou a educación considerada para formar persoas e non centrarse en formar traballadores. Pensemos na economía dos cuidados, na saúde mental, educación, deportes, mocidade, recuperación do rural, vivenda. Creo que todo cambia baixo un prisma do renda básica universal. De feito, diversos movimentos sociais están defendéndoa dende posicionamentos propios. Destacar os pronunciamentos máis recentes dos profesionais da saúde mental, do Colexio de Traballadores Sociais, que se une ao Colexio de Educadores Sociais, do mundo da cultura, das organizacións integrantes do Plan de Choque Social, da Plataforma de Afectados pola Hipoteca, co seu apoio á campaña europea. E para rematar, quería realizar unha pequena reflexión. A renda básica é só a procura dun novo dereito humano, pero ese dereito é como un cruce de camiños entre diferentes movimentos, ideoloxías ou sectores. Creo que ese cruce de camiños ten que ver co que estaba a falar Stephen Hawking. Gracias pola vosa paciencia.